Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe imos a falar do sector lácteo e da difícil situación pola que pasa. E para iso temos connosco o director xerente de AGACA, Asociación Galega de Cooperativas Agroalimentarias, Higinio Mougán. Moi boas noites, benvido. Hola, moi boas noites. AGACA forma parte da plataforma na defensa do sector lácteo. Estánse reunindo outra vez con gandeiros para pulsar un pouquiño ao mellor novas mobilizacións. Como ven o ánimo entre os gandeiros? O ánimo, eu dividiría os gandeiros en dos grupos, aqueles que están directamente afectados, evidentemente, pois que están máis directamente afectados con unha situación de moi baixos precios, pois evidentemente están moi crispados e están moi enfadados por esa situación e porque é unha situación absolutamente límite. E por outro lado, pois están o resto dos gandeiros, a maioría dos gandeiros, a Deus gracias, que eu diría que están sobre todo moi nerviosos, están moi preocupados, están, bueno, pois en expectativa constantemente a ver cal é a evolución en xeral do mercado e cal é a evolución e a tendencia para os vindeiros meses e se esta situación delicada na que se atopan os gandeiros ou algúns gandeiros evoluciona hacia mellor ou isto evoluciona hacia o empeoramento, non? Por tanto, hai moitísima expectativa en todo o que está pasando no sector lácteo por parte dos agricultores e gandeiros. Nota, a situación dos gandeiros é aínda, supoño, peor ou é mellor ou como están con respecto aos bloqueos de decembro? Eu non sabría valorar ese tipo de situacións, de como estamos, de como estábamos. A verdade é que atoparemos posiblemente percepcións distintas en función a quen lle preguntemos e en función de como sexa a súa situación. O que percibimos, sin lugar a dudas, e iso non se percibía en decembro, é que neste momento hai unha tendencia a quedar fora do circuito por ser unha serie de gandeiros, cousa que en decembro isto non sucedía, non? Por tanto, eso que fixo foi subir moito, digamos, a preocupación na xeneralidade dos gandeiros por a situación de mercado que hai neste momento por o sector lácteo. Son seguramente moitas as razóns que levan ao sector lácteo a estar na situación na que está. Teñense falado de moitas, por decir algunha, conxuntura europea, coa desaparición das cotas, o veto ruso, caída do consumo en China, pero realmente que é o que nos está afectando aquí ao sector lácteo? Pois eu supoño que todas esas cousas que acabas de apuntar e máis, non? Eu creo que evidentemente o veto ruso o estamos pagando o sector agroalimentario da Unión Europea no seu conxunto, non especificamente o galego, sino en conxunto o sector agroalimentario europeo dun xeito brutal, como unha decisión política, pois afecta a sectores como o porcino, como o vacuno de carne, que tamén o nota dun xeito moi duro, o porcino que o está pasando moi mal. E, bueno, evidentemente, tamén o lácteo, sobre todo porque a Rusia se enviaba moito queixo, o enviaba a Holanda, o enviaba a Polonia, e, bueno, ese queixo non ten esa saída e se está redirixindo hacia o mercado interno e hacia outros países, non? Entón, esa é unha razón. Outra razón, sin lugar a dudas, é o sistema máis ralentizado das importacións chinas, que hai certas señales de recuperación. Por certo, a principios deste ano 2016 parece ser que volveron a subir, pero claro, que se necesita continuidade mes a mes e que realmente se recuperen os ritmos de exportación que había fai 2 anos, non? Sobre todo no ano 2013 e no ano 2014. É certo que tamén temos un problema, sobre todo, aparte de todos eses problemas, a desaparición das cotas, onde, bueno, evidentemente hai unha serie de países, como o caso de Holanda, onde se dispara a produción, mismo Irlanda crece a un ritmo dun 13%, Dinamarca, en fin, os países do norte de Europa que se consideran en unhas circunstancias máis competitivas que as nosas explotacións, están incrementando a produción. Pero a todo isto, eu diría que tamén aquí hai unha mestura, digamos, de conflito de competitividade do noso sector lácteo, non? E aí, bueno, eu creo que non estamos suficientemente preparados, organizados, estruturados como para competir nun mercado aberto, cousa que no norte de Europa sí que os pillou, parece ser que en boas circunstancias,
e que, bueno, pois aquí, sin lugar a dudas, un mercado como o noso, un mercado moi contingentado, como o caso español, que non temos capacidade de limitar a operatividade nel como ten Italia ou como ten Francia, onde sí que están poñendo moitas barreiras pois para que un industrial lácteo de aquí vai a vender leite ou derivados lácteos a Italia ou mesmo a Francia, e, sin embargo, aquí pois hai moi poucas trabas, hai un circuito de entrada moito máis permeable. Circuito que, sobre todo, nos está afectando. Hai diferentes tipos de produtos, pero basicamente no sector do queixo, non? No queixo están entrando grandes cantidades de queixo a precios absolutamente irrisorios. Unha maneira de quitar pois un excedente dun país, o colocamos en España ou colocamos incluso en Portugal, como é o queixo, pois a uns precios tremendamente de ruína para o sector produtor, pero eles quitan unha parte o cal lles permite manter o seu mercado e acaban destruindo o mercado aquí, non? Entón, eu creo que, basicamente, o que nos falta é capacidade de organización, de estar estruturados. Fíxate, mesmo os holandeses tomaron decisións, están todos agrupados en torno a unha única cooperativa, e dixeron, vamos a conter un pouquiño a produción, porque estamos incrementando moito, e, bueno, pois eles mesmos montaron un sistema de autorregulación donde aquel gandeiro que contén a produción, pois incluso recibe unha prima por parte do resto dos gandeiros, e iso sin ningún tipo de decisión da Unión Europea, ningún tipo de mecanismos máis que os deles propio, porque están perfectamente organizados e estructurados, cousa que aquí, sin lugar a dúdas, nos falta, non? Apunta entón esas dúas vertentes, tanto a falta de organización un pouco dos gandeiros aquí, como esa falta de control ou laxitude por parte das administracións. Hai falta de normativa para controlar o que ven, ou é que non se aplica a que hai? Eu diría que é un conxunto de circunstancias, non solamente se trata de unha laxitude por parte das administracións, sino incluso pois unha falta de complicidade dos propios consumidores, non? Vindo para este programa, escoitei na radio aquí en Lugo pois de que un centro comercial de Lugo pois ofrecía por 6 litros de leite gratuitos a aqueles consumidores que gastaran 20 euros nese centro comercial. Pois tú imagínate, se eso sucede na primeira provincia española produtora de leite e na ciudad capital desa provincia, donde un porcentaxe moi grande xira en torno á economía, é porque, en primeiro lugar, hai un consumidor que ve eso atractivo, cando eso realmente devaluar un produto, é banalizar un produto que, bueno, pois por 20 euros che regalo 6 litros, creo que é unha expresión clara de como banalizar, de como depreciar ante o consumidor e que o consumidor o asuma como algo. Entonces, non fomos capaces tamén por parte do sector produtor e, sobre todo, do sector industrial, de generar un valor añadido maior a esos produtos, de conectar coa poboación, de ligar consumo, tradición, país pois co consumidor, e, bueno, evidentemente, pois iso fai que sexamos totalmente permeables a nivel de consumo. E, por certo, claro, tampouco hai os suficientes mecanismos, non se teñen desenvolto os suficientes mecanismos a nivel de administracións. Por exemplo, bueno, pois estamos nun país onde os mesmos holandeses, como acabo de contar, pois se organizan, se autorregulan, eles automáticamente aquí non temos posibilidade de facelo, porque non estamos organizados, os produtores, en este caso tampouco o sector industrial, non solamente non estamos organizados, sino estamos nunha situación de, bueno, sálvese quen pueda, non? Entonces, eso imposibilita calquer tipo de autodefensa a estas importacións e incluso de autoaxuda para ver como regulamos e exportamos esos produtos. E, por suposto, eu creo que dispoñemos, sin lugar a dudas, da Comisión Nacional da Competencia máis ultracelosa de cumprimento dunha serie de normas que a verdade é que non comprendemos, que foron normas que naceron pois para controlar as grandes multinacionais e que están fixando total e absolutamente o seu obxectivo nun sector lácteo que non deixa de ser, pois non deixamos de ser 4 ou 5, non deixamos de ser tremendamente pequenos, non deixamos de ser, bueno, pois parece mentira que nun sector se lle dedique tanto tempo por parte da Comisión Nacional da Competencia
e que sea tan difícil, pois, a veces, a organizar temas de actuacións conxuntas no sector, pois, para regular ou autorregular o sector. Por tanto, aí eu creo que, bueno, mesmo esta semana se celebrou pois un Consello Extraordinario de Agricultura da Unión Europea, e iso é o segundo Consello en menos dun ano, así que se liberalizaron as cuotas e non hai mellor demostración da incapacidade política de abordar unha solución para toda a Unión Europea. Ben é certo que hai uns países, como decía antes, que se autorregulan eles e que funcionan eles, pero quero decir que hai un fracaso constatado porque dous consellos extraordinarios debatendo este tema, un en setembro e outro ahora en marzo, pois eso demostra que isto non vai, que isto non funciona e que a normativa pois ten que vir con máis ferramentas posiblemente de regulación de mercados que non temos neste momento. Falaba xusto agora de utilizar o leite como produto reclamo, que era un dos compromisos de algo que non se ia a facer. Volves a facer, entón? Sí, evidentemente, pero o máis lamentable, eu creo que nese sentido non é que se faga en Galicia, sino que se está a facer absolutamente por todo o Estado español, non? Que non fagan promoción en Coruña ou en Lugo, pois vale, pero que non fagan promoción no resto do Estado, eu debería ser o obxectivo, e o que nunca houbo nese sentido, pois non houbo ningún momento, non percibimos que se reducira eso. E iso, por que o digo? Pois hai un dato que é abraiante, e é o feito de que é un dato estadístico, que é o IPC do mes de febreiro, pois dou un descenso dun 8%, e entre outras cousas por os alimentos, e entre outras cousas por o leite. Co cal, quero dicir que é todo mentira, non? É dicir, cando digo que é todo mentira, quero dicir que, bueno, por moitas presións que fagas e que vexas no mercado daqui local, a nivel do Estado español, resulta que fon un dos alimentos máis abaratados na principios deste ano, pois foron o leite. E iso quere dicir que temos moitas dificultades para defender o valor engadido no conxunto do Estado ante os nosos consumidores, de diferencialo, de facelo distinto e de que o consumidor o aprecie como algo con valor. Hai a percepción de que os gandeiros españois, e dentro dos españois os galegos, son como os máis maltratados, se pode decir así, porque en Alemanha, por exemplo, e Francia, prezos por enriba de 30 céntimos, e dentro de España, os galegos tamén siguen sendo os que menos cobran. Por qué? Por que se castiga, non sei, así, a Lugo, Galicia? Eu creo que deberíamos relativizar un pouco as cousas. É certo que non temos un bon tratamento, e é certo que non temos un bon tratamento os gandeiros galegos, entre outras cousas, porque nos estamos quedando cada vez máis, ou cada vez producimos máis leite, e cada vez temos proporcionalmente menos industria que o transforma aquí. Se ti produces leite e cada vez maiores cantidades os tes que colocar en outras comunidades autónomas para transformar, para generar valor engadido, pois, en fin, que iso genera dificultade, porque o leite sale, evidentemente, pois simplemente o coste de transporte. Neste momento xa hai quen fala de que o 30%, incluso unha estadística oficial tomando unha serie de valores, se considera que un 32%, según os últimos datos, xa é transformado totalmente fora de Galicia ou é comprado por primeiros compradores de fora de Galicia. E é moitísimo. Estamos falando dun tercio xa do leite, non? Entonces son volúmenes absolutamente moi elevados. Entón, faltanos capacidade industrial e capacidade industrial que lle genere valor aquí en Galicia. E despois, é certo, Galicia está sendo usada e utilizada como termómetro regulador do mercado. Algo que realmente nos denunciamos concretamente dentro das cooperativas reiteradamente, e o feito de que Galicia non debería ser a comunidade autónoma que regule eso. Unha parte do mercado non pode regular a totalidade deberíamos regular entre todos. E por que digo eso? Pois mira, cando falta leite é aquí en Galicia onde se disparan os precios, posiblemente máis que noutras zonas, e cando sobra é aquí onde sobra. E iso posiblemente o que nos debe levar a facer unha reflexión de que é fundamental que creamos unha estrutura de generación de valor engadido e de capacidade de regulación do noso mercado
pois porque senón vamos a ser eso, vamos a ser un pouquiño pois usados pois en función de como este o tema. Eso por un lado, e despois é evidente que bueno, pois sin lugar a dudas en relación ca Unión Europea tampouco son exactamente os mesmos términos de calidad os que se califican en España que os que se califican na Unión Europea. Pero a min xa non me preocupa tanto a Unión Europea, a min preocupame nese sentido na nosa relación co resto das comunidades autónomas, bueno, pues que tiñamos un trato de igual a igual e, por tanto, ese trato de igual a igual significa ter a mesma industria, ter capacidade industrial, ter capacidade de que esa industria teña o mesmo valor, capacidade de generación de valor engadido e que nos permita, bueno, pues que parte dese valor engadido pues, se retorne pues, ao produtor, como está sucedendo, pois, non sei, por exemplo, en Asturias, cunha gran cooperativa, ou en Andalucía, ou así, non? Tamén lles preocupa a figura dos primeiros compradores, non? Tiran un pouco o prezo de leite, obrigan a vender a perdas, como cree que se debería regular? Bueno, desde o momento en que máis dun 30% do leite que se produce en Galicia sale de Galicia a ser transformado noutros lugares, claro que nos ten que preocupar porque que no coloca nesos mercados, como se colocan neses mercados. Bueno, evidentemente, o primeiro que nos preocupa é que se coloca por moita xente, cando o lóxico, hasta o sentido común, di que cando, aínda que vendas un granel, faino de tal maneira que sea o máis organizado, que sean os menos posibles e que sea o máis coordinadamente posible, non? Eso non se logra, ca actual normativa, ca actual situación, pois non se norma, non se logrou e hai un montón de operadores nese mercado, non? Que eu creo que hai que reducir operadores, hai que ir hacia un plan de paulatino de reducción de operadores como primeiros compradores, non? De concentración da oferta, é dicir, se tú queres ter peso no mercado, primeiro o ideal sería transformo aquí, pero se non eres capaz de transformarlo aquí, non temos industria que o valorice aquí, polo menos concentra a oferta para ofrecelo hacia fora, non? Eso por un lado, non? E por outro lado, bueno, nos preocupa a falta de control que hai sobre algúns primeiros compradores que, bueno, realmente pois pode poñer en dúbida temas de pagos, temas de impagos, mellor dita, e, bueno, pois eso realmente é preocupante porque xa está mal cobrar mal o leite, está moito peor non cobrar, non? Tamén os preocupa, de feito, algunha cooperativa sufriu hai meses que esa ameaza que se fixo real de que non lle recolleran o leite. Efectivamente. Teñen constancia de máis casos? Por suposto, temos constancia dese caso de cooperativa Codegui, pero non solamente eso, sino efectivamente temos casos, máis que constancia de máis casos, temos constancia de máis maniobras do sector industrial, pois para, tanto de aquí como de fora, pois para intentar axustar aos primeiros compradores de utilizalos como reguladores, como que realmente o están utilizando, pois para intentar reducir esa, digamos, esa factura que lles permita ganar máis diñeiro. Mira, nunha situación como esta, donde os gandeiros están tremendamente nerviosos, donde hai indignación en moitos deles, porque están sendo directamente afectados pois por unha industria, porque os deixou, porque etcétera, etcétera, posiblemente este, como continúa así, sea o ano de maior escándalo de margen comercial da distribución, primeiro. Eu digo xa de escándalo, porque posiblemente estaremos falando de márgenes no sector lácteo probablemente superiores en algúns casos a un 25-30% no sector industrial, non? Entonces eu creo que eso temos que corrixilo. Si o mercado, si se beneficia, si temos que beneficiar ao consumidor, que o beneficiemos, que se beneficie o consumidor, pero, por suposto, que tamén se beneficie algo gandeiro que non soporte única e exclusivamente sobre as súas costas un tema de excedentes que puntualmente estamos vivindo neste momento, non? Entón, eu creo que é unha circunstancia tremendamente injusta e, sobre todo, que non se puxeron en marcha os mecanismos de regulación que permitan, bueno, pois que o sector se amolde a circunstancias como pode suceder neste momento, de exceso de produción en función da demanda interna, que coloque eses excedentes fora de Galicia, fora de España, en boas condicións, non? E que permita, en certa medida, soster o noso mercado, como fan os franceses, como fan os italianos, e que logran, nese sentido, co beneplácito, con certo apoio, con certo
consideración por parte das súas correspondentes comisións nacionais da competencia, pois que se genere competencia interna, pero que en certa medida pois evite pois que un país agreda a outro con precios, con excedentes que nun momento poidan ter, non? O gandeiro, ademais, soe sentirse moi indefenso, no sentido de que, claro, está indefenso. Pode denunciar, pero tamén sabe ao que se expón. Entón, como poden facer? Non sei, cal é... A ver, está clarísimo que está moi indefenso, eso non hai... Tivemos o venres pasado unha reunión ca conselleira e eu lle enumerei a señora conselleira, creo que 5 ou 6 casos en concreto, e me dicía a conselleira que non tiña coñecemento concreto da cooperativa, e dixen, mira, que non teña autorización da cooperativa para decirche exactamente isto. E por qué? Porque o que non queremos é expoñer unha situación, non quere nadie expoñer unha situación, denunciar unha situación onde sabemos que é unha práctica habitual de abuso e o que vemos é que o que pode incluso empeorar, non? Entonces, que podemos facer? Eu creo que o que podemos facer é, e ademais é o que polo menos dende a asociación estamos transmitindo a todos, é que como non nos sexamos capaces de organizar e de estruturar entre todos os gandeiros, e despois tamén, por que non, hai que dunha maneira consensuada e pactada tamén ca industria, con ese, en fin, medio beneplácito por parte da Comisión Nacional da Competencia, como non sexamos capaces de unirnos e de comprometernos todos uns cos outros e de socializar este problema, bueno, pois realmente vámoslo a ter complicado, porque hoxe lle tocou un gandeiro, pero a quen lle di a outro gandeiro que non lle vai a tocar pasado mañán? E realmente, pois, home, temos a sorte, creo eu, de que pois, os gandeiros afectados igual é un 10% ou por aí, pero bueno, ao final poden acabar sendo afectados este ano un 10%, este 10% e por ano pode ser outro 10% dentro de 4 ou 5 anos, non? Pero hai no sector un certo sentimento de sálvese quen poida, non? E un certo, bueno, cada un que mire por o seu, e eu creo que iso está moi metido no sector, que é difícil cambiálo, que é difícil facer o que fixeron noutros países nese sentido, onde todo o mundo se considera igual e, por tanto, pois, aborda do igual xeito, non? Iso tamén ven de prácticas e cada pouco axustadas á realidade acontecidas en momentos onde precisamente pois escaseaba leite e onde, bueno, pois tampouco se cadra houbo esa confianza. Hai algún industrial que dice que a fidelidade de un gandeiro mídese por céntimos, en 2 céntimos cambia no momento de escasez, pois que cambia perfectamente de industria sin preguntarlle a ninguén. Claro, iso tamén coloca a industria nunha situación delicada a nivel de compromisos de suministro, de prover. Bueno, eu creo que temos que ser moito máis serenos neste tipo de actuacións. Eu creo que está claro de que esta nova situación de mercado, que sin cuotas xa, pois nos debe levar, por sin lugar a dudas, posiblemente nos leve tempo, pero nos debe levar a unha nova configuración tamén do sector produtor, onde haxa cada vez máis compromiso do sector produtor ca transformación do seu leite, non? Incluso, pois, hasta con investimentos propios no proceso de transformación. E posiblemente leva o seu tempo, pero ese é o camiño, porque é o camiño que fixeron en Europa, é o camiño que fixeron incluso noutras comunidades españolas onde están máis avanzadas neste tema. E xa para rematar, fago unha pregunta que igual é un pouco máis local ou provincial. O Tribunal Supremo ven de confirmar esa sentenza de demolición da planta dunha das plantas de Leite Río aquí no Ceao. No caso, están recurrindo, no caso de que pasara iso, Jesús Lence, o seu propietario, xa ameazou con irse a Madrid. Eso afectaría, supoño, os produtores? Eu non teño medo á deslocalización de nadie nin de nada. É dicir, eu primeiro diría, vostede imagínese como non se está chovendo aos gandeiros e que está chovendo moito, se estamos pasando moi mal momento, e eu non temo todavía a deslocalización na produción. Eu sei que en Galicia hai moi bons profesionales, hai moi bons gandeiros, hai moita xuventude que quere apostar por isto dun xeito moi profesional. Sí que é un negocio cada vez máis complicado, cada vez onde se requeren
moitos máis coñecementos e, sobre todo, moita máis dedicación a ver as vacas, etc. etc. Pero eu sei que hai moi bons profesionales e eu non creo na deslocalización da produción. E, bueno, se aquí vai haber leite, pois o señor Lence, se coloca a fábrica fora daqui, vai a sair un pouquiño máis caro, porque vai non a ter que levar daqui, que non vai a ter que... Entón, o primeiro, eu descoñezo cal é o que pasou con esta planta. En todo caso, bueno, pois eu supoño que a industria, como calquera de nós, pois ten que estar sujeto a unhas normas e a unhas obrigas e, bueno, pois habrá que cumplilas. E estou casi seguro de que se vai a resolver mellor ese problema que é dos 130 gandeiros que parece ser que deixou o señor Lence, según informacións, 130 gandeiros, pequenos gandeiros que quedaron sin recoller o leite ou que van a quedar sin recoller o leite a partir do 1 de abril. A mí eso sí que me preocupa porque eses 130 gandeiros tamén son galegos, seguro que teñen todo legalizado, que non están en ninguna ilegalidade e, sin embargo, pois se ven ante unha situación de impotencia moito máis gorda e moito máis... Bueno, eu desexo mellor, por suposto, sin lugar a dudas, a industria láctea galega, porque decía antes que o que necesitamos total e absolutamente é ter industria aquí, e, por tanto, estou convencido de que este é un problema que se vai a resolver, bueno, seguro que está resolto en moito menos tempo que o resto dos problemas, e que, bueno, que sí me gustaría que, tanto por a parte industrial como por parte de todos, que sigamos invertindo pois na valorización do sector lácteo en Galicia e en Lugo, porque eu creo que, evidentemente, incluso as propias administracións facerlle unha chamada a ese sentido, porque nos quere parecer que é básico e fundamental. Se hai produción e somos capaces de vender o 30% fora de Galicia, bueno, xa vendendo o 30% fora de Galicia, pois imagínate se non somos competitivos. Pois moitísimas gracias, Higinio Mougán, director xerente de Agaca, por arroxarnos claridades sobre o que pasa no sector lácteo. Moi ben, gracias a vos. E, como non, moitísimas grazas a todos vostedes por estar unha noite con nós con máis, nunha entrevista máis. A seguinte xa saben que será o vindeiro mércores ás 10, como sempre. Que teñan moi boa noite.